estaba eu aquí querendo dormir e había algo que me rondaba pola cabeza. Os premios literarios son polo que unha persoa escribe, independentemente do seu xénero, non? Quero decir, igual estou equivocada, pero o premio Nobel, por exemplo, ou o premio Cervantes, ou o premio Nacional de Poesía, é polo traballo que fai unha persoa. Non hai premio nacional de poesía feminino ou premio nacional masculino, non? Pregunto. Non sei, creo que certas polémicas, como unha que había hoxe polas redes sociais, igual se acababan se deixamos de separar por xéneros algúns premios, non? Porque a min a verdad que a hora de interpretar un papel o que me importa é como se interprete. A min o que teña esa persona no seu corpo, o que deixe de ter, ou como se sinta ou como se deixe de sentir na súa vida, dame bastante igual. O que me importa é como fai o seu traballo, porque se está premiando o traballo, non? Non se está premiando como vive a persoa, non sei. Xa me diredes vos que opinades, ficos, boas noites, que vaya ben, que boa falta